En primeiro lugar, agradecer o apoio dos grupos da oposición e eu teño que reiterar que eu insisto en que considero que esta enfermidade se tería estudiado en maior medida se foron enfermidade de homes. Non é un ataque a ninguén, é a realidade. De feito, mesmo o propio presidente do Consello de Colexios Médicos na comparecencia que tivo na propia Comisión de Igualdade denunciou que existía un sesgo moi importante na investigación, un sesgo moi importante no diagnóstico de enfermidades e, de feito, puso algúns exemplos referidos a por que as mulleres se receita pois máis medicacións ansiolíticas e se lles solicitan menos probas diagnósticas, entre outras cousas. Temos a comparecencia que entrará dentro do ditame, é moi interesante, a verdade, para que as súas señorías que non están presentes nesa comisión a escoiten. Pero referida a propia iniciativa e a propia emenda do Partido Popular, imos aceptala porque entendemos que partimos prácticamente dunha base de cero, pero queremos facer unha serie de consideracións. A mí sorpréndeme, señor Centeno, que vostede poña en dúbida certos screenings cando é precisamente a Consellería de Sanidade a que está plantexando un screening masivo en o que se refire ao cancro de colon. E, por exemplo, bueno, pero vostede falou de outro tipo de screenings que non nos estamos a referir simplemente a endometriose. É certo que o diagnóstico final faise mediante a propia laparoscopia, que é unha intervención cirúrxica, pero realmente se poden tomar moitas medidas previas si a muller primeiro acude diferenciar a sintomatoloxía propia de enfermidade e, polo tanto, acude a consulta, neste caso, nun inicio de atención primaria, e, en segundo lugar, si os profesionais de sanidade que atenden esa muller teñen claro os sintomatoloxía e as recomendacións a respecto desta enfermidade e, polo tanto, sen chegar a esa prova, ese diagnóstico cirúrxico, se poden tomar moitas outras medidas para mellorar a calidad de vida destas mulleres. E, polo tanto, é evidente que ese punto de información e de formación dos profesionais é moi importante. A nós sí que nos deixa a dúbida desa eliminación do punto do censo de mulleres, entre outras cousas porque é a propia Ministerio o que o recomenda, sobre todo relacionado coa propia investigación. Sobre todo relacionado coa propia investigación, non só dunha recollida sistemática de información de todas as enfermidades ás que vostedes se facía referencia, sino en particular desta, porque ahora de tomala como base de datos para os estudios, fai falta un estudio particular e específico desta enfermidade. Despois, outro tema. A súa emenda, a pesar de que imos aceptar, porque evidentemente é menos que nada, rebaixa notablemente pois, a intencionalidade das propias peticións das mulleres, porque o deixan un pouco no aire. Sí que entendemos que a partir de agora teremos que avaliar esa propia aplicación por parte da Consellería de Sanidade, porque desgraciadamente en anteriores ocasións non se cumplen moitas veces as cousas que se acordan nesta Cámara e, polo tanto, desgraciadamente non é garantía de nada. E, en último lugar, lembrar que a primeira porta, a primeira instancia onde teñen que acudir as mulleres é a atención primaria e que os recortes en atención primaria están sendo pois, bastante graves. Polo tanto, nese punto tamén habería que incidir no número de profesionais e na formación dos propios profesionais de atención primaria e, polo tanto, non é un punto menor, a pesar de que, obviamente, queda fora desta iniciativa. Trasladar que hai un acordo co Grupo Popular para que os grupos de traballo se marque un prazo de 6 meses na súa constitución.